O 5 de maio de 2003, o Ministerio de Fomento e o Concello de Vilalba asinaron o convenio de transferencia de titularidade do tramo urbano da Nacional 634, entre os quilómetros 621,65 e 626,55, e os quilómetros 626,89 e 628,37, coa correspondente dotación orzamentaria para o arranxo da vía. Despois das diferentes intervencións ao respecto, parte do tramo entre a parroquia de Boizán e Vilalba foise deteriorando sen que se levaran a cabo as debidas obras de mantemento. Ao abeiro do exposto, o BNG de Vilalba leva a pleno e insta ao equipo de goberno a adoptar as medidas precisas para o arranxo da vía de referencia, tanto do propio pavimento, sinalización horizontal e vertical, limpeza de arcéns para que poida evacuarse a auga e quede libre o total da plataforma para peóns e ciclos, cortar árbores que están a piques de caer sobre a vía e así poidan facer uso dela todos os usuarios con unha maior seguridade. Ademais desto e de varias preguntas á alcaldía, o BNG leva ao pleno de Vilalba os seguintes asuntos: que o Concello de Vilalba solicite non quedar fora do programa do Fondo de Transición Xusta na Galiza, co que se poderían conseguir moitas axudas para Vilalba. O apoio á celebración do Ano Castelao en 2025.